Seguro que hai moita máis xente nas prazas de abastos, pero non sei se será a realidade, Quique. Non, non. A verdade é que encantaríamos dicir que sí, pero non. De feito, hai mercados que estes días venden nada, absolutamente nada. Din que compensáballes non abrir. Chegou a esta praza de abastos fixada vos mercado de Ribadavia, pero xiramos 180 grados para que vexades e que non hai ninguén. Pensábamos que o público variaba, cambiaba, mesmo viñan visitar, pero polo pronto vamos meter neste posto porque non hai ninguén. Afiando mano, pero non hai ninguén. Sí, a verdad que esta cosa paradeña, para ser julio vai mansiño este ano, Vamos a ver, hai dúas circunstancias. A primeira é que moita xente colle vacacións. E despois hai outro factor que entra, que son os turistas. Pero ao final os turistas non leva carne para guisar, levan uns plutonciños de vaca como Dios manda. É triste desolador. Aparte unha vila como Ribadavia que ten moito que ofrecer, pero non sei por que este ano o turismo parece que non termina de arrancar. É triste, porque aparte frustraste, porque diste, farei ou mal. Alejandro, da pouca venda que vemos hoxe aquí, na praza, e aquí non hai ninguén prácticamente. Bueno, a ver se empeza a animar un pouquiño, pero bueno, además, estes días que están de calor, non ven nadie. Nadie. Venche xente a facer a comprar mañán, despois á tarde aquí, de feito, non hai nadie. Rosmari, pero se xa tes nome, ademais, de propia beleza, Casa de Crisantemo, que é o que levas. Sí. Está a praza Valera, non hai xente. Están de vacacións. Ese é o tema. É o tema, están de vacacións. O sea, se estivésemos na semana anterior ou hai dúas, aquí a imaxe sería diferente. E lle cambiaran o precio. Tamén é outra boa... Xa empeza a haber máis elementos. Sí. Eu acordei esta plaza a tope. Dun lado, do outro e abaixo. Pero que lle vai ver? Non hai población. Aquí creo que a población de 6.000 deixou de 5.000 ou ainda non se sosterá. Os dos puestos pasan o mal. Se sigue así van cerrar todo e despois que temos que ir aos centros comerciales. Por cada posto aproximadamente que vemos aberto, tanto abaixo como arriba, vemos 2 ou 3 pechados. Persoas que están a facer turismo en Ribadavia. Veñan á Praza de Abastos porque Manu vailles dicir agora as bondades do xénero que ten aquí. Unha picaña de bandeira infiltradita, vaca nacional, excepcional. Isto, se queres quedar ben, non falla. Para facer un asado cos colegas, non te queres complicar, unha punta da rabadilla. Yo en entrecosto dese que llamou o meu colega David. Faltan vos motivos para vir desas prazas de abastos? Non faltan, sobran excusas.